Estamos nas catacumbas da Sala Capitol a un pouquiño de tempo do comezo do concerto de estrea de Discos da Máquina, un novo selo discográfico galego, pois que comeza a súa andaina con tres bandas: Das Capital, Ataque Escampe e a Magnifique Band dos Homes en Medo. Temos aquí o noso carón a Leo Armecajona, un dos integrantes de Das Capital, aparte de polifacético cantautor con múltiples personalidades que van sempre saindo polo escenario pois cando el actúa. Entón, bueno, pois vamos a preguntarlle pois que tal, como está aquí a pouquiño tempo de comezar a súa actuación, que sensacións ten, como estás? Pois ben, a verdade que é a primeira vez que eu toco aquí, xa os compañeiros, algúns compañeiros xa teñen estado tocando nesta sala. É curioso, non, de a diferenza de estar arriba e abaixo. Bueno, con moito respeto, como sempre, non? E a ver que podemos facer, pero ben, estes momentos previos sempre son así un pouco de nerviosismo e tal. Pero guai, vamos, arroupado polos colegas e feliz de estar, claro. Moi ben, bueno, como sabedes, Leo pois normalmente actúa en solitario, aínda que parece que pasa moita xente polo escenario, é o propio Leo e os seus trasuntos os que van ocupando o escenario. Entón aquí hoxe vais a ir a tocar formando parte dunha banda, Das Capital, a que lle ponga a voz, non? Entón, pois bueno, queríamos que nos contases un pouquiño pois que diferenzas hai entre ir ti só, enfrontarte ti só ao público e facelo pois con un grupo, non? Sí, a ver, realmente é un rollo que me di moita xente, non? Como sale só, tal. Eu creo que todos os que están en un escenario ao final están defendendo, non, como se estivesen sós, non, e ao mesmo tempo como se formaran parte dun grupo. Estar cun grupo, pois a verdade que é bastante máis agradecido, o sea, non sei como dicilo, pero que te sientes máis arroupado, non? Que cando tocas só, pois se fallas, pois fallas ti, levas ti todas as culpas. E se acertas, pois bueno, non se nota que como ten que ser, non? Entonces, a min con Das Capital gustame moito estar porque ten unha base sonora moi moi forte, moi potente, senteste totalmente arroupado, non? E ao mesmo tempo para min é unha historia moi, un exercicio bastante jodido porque fago xusto o contrario de o que fago é quitar cousas, non? Decir, facer o mínimo posible, un exercicio de minimalismo que para min é moi complicado porque normalmente é todo o contrario, non? É botar por fora, tal, e aquí é ao revés, cada vez desde que empezamos cos directos hasta agora cada vez é quitar hasta prácticamente non, xa, elevar a mínima expresión, non? Para min o reto é ese, que é fastidiado para mí, custa meu traballo. Bueno, pois sí, Das Capital levan tocando un tempo xa, teñen un disco que está pois para descargar entre outros sitios en GZ Música. Ruido Negro 2011 é un disco que tivo moi boa acollida tanto no país como incluso a nivel de estado, pois con referencias en moitos blogs, en revistas, incluso nominación aos premios da música independente. Pois claro, queríamos saber se vos colleu por sorpresa, se todo este éxito entre comillas que ten Das Capital, se era esperado ou pensaba de ser un grupo moito máis underground e moito máis para minorías ou chegar a ter ese eco que tivestes. A verdade que nin de coña, vamos, é unha historia que nos colleu bastante, bueno, que nos deixou bastante flipados, non? A resposta collida aí, sobre todo unha collida nos medios especializados, non? Máis que realmente hai por aí blogs que din é o grupo máis underground que coñezo porque ten menos de 50 amigos no Facebook, por exemplo, ese tipo de rollos. Pois o que nos dedicamos é a facer a nosa historia, non? A dar esa mensaxe, parte unha mensaxe que xoja a non utilizar as coartadas do rock and roll, que se usan normalmente, non? Promoción, tal, non? O sea, vamos por outro lado, non? Lanzar a mensaxe a punto, non? Desnuda, non? Creo que a historia, estas letras do Dani e as o que lles vai ben pois é esa desnudez, non, que non haxa, porque xa as propias, o que se di ali, non, a mensaxe, non, da a mensaxe revolucionaria que recollen as letras e do pulso desta época, non, jodida, pois xa está bastante clara nas palabras que se din e as bases do pai non son carayudas para respaldar iso e nada, nos dedicamos a facer así. Despois sí que é certo que home, sempre se agradece que se preocupen por este rollo, non? E hai un divorcio ou un desencontro curioso entre as o caso que nos fai a prensa especializada e un pouco impacto que temos a nivel popular, digo,
digamos, sin máis tal. Non é unha proposta musical pois moi moi ao revés, non? Moi moi non sei, xojamos como a desactivar todo iso, non sei, algo así. Para os que non teñades escoitado As Capital, que vos recomendamos que o fagades, é unha banda que fai música electrónica, que demostra que a música electrónica podese facer en galego, podese facer con moitísima calidade, e que remata pois o texto de presentación do seu disco pois con unha frase coñecida por todos de socialismo ou barbarie. Leo, non hai outro camiño, socialismo ou barbarie, ti que opinas? Sempre, sempre, quero dicir, hai, por máis que o posmodernismo, non, e a era digital nos se empeñen en mostrarnos que hai unha, bueno, que infinitas posibilidades, tal, realmente ao final a cousa está clara, non? Ou é unha cousa ou é outra, ou é a usura, non? A usura da que falaban con os grandes poetas, non? É dicir, con usura non se fai nada, non? Ou é a humanidade, non? É dicir, todas e todos xuntos preocupándonos uns polos outros, uns polos outras, o pouco que tempo estamos aquí. Eu creo que está claro, eso, a disxuntiva, a famosa disxuntiva de socialismo ou barbarie, a que me adiro, socialismo ademais no sentido de antes da Primeira Internacional, non? Sí, cando realmente era axuntémonos todos, non? Creo que polo que apostamos, evidentemente, creo que o posmodernismo xoja a confundirnos, non? Dicir, a censura hoxendía non traballa como calar a resposta, senón que de alguna forma xoja a difundir, a diluir esa mensaxe, entremesturada con todo o aluvión, non? Eu creo que a neocensura do século XXI é o aluvión de información para dar a sensación de que non de negar a loita de clases, que realmente é o único que hai, a loita de clases. Dicir, calquera cousa que xero, o sistema de Marx está plenamente vixente, non? Explica, a min é a visión que mellor me explica a sociedade e mellor me explica a historia. Entón, mentre non aparece outra, pois, quedame con esa. Aquí funciona o concepto de incursión. A época da máquina e da non posibilidade de escribir de memoria. Porque todo está roto. Todo está roto. Todo está roto. Fantasma que é
cando actúa a violencia patronal. O monopolio da violencia. Exactamente aí. Aí onde se revolve o ruído negro. O ruído negro. Na total indigencia da vida. Aí. Exactamente aí é onde funciona o concepto de incursión. A época da máquina e da non posibilidade de escribir de memoria. Porque todo está roto. Todo está roto. Todo está roto. Justifica incendios. Significa incendios. Significa incendios. Significa incendios. Significa incendios. Incendios. La historia transforma en ira. Y apenas eran arañas. Confirma la entrada en combate. A caída. Dos. Nada. Queda. La impugnación do armisticio. Significa incendio. Significa incendios. Apertarmos a carne. Mas
ser porque a rúa dija que no. Rúa dija que no. Que a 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 rúa dija que no.